Opa, xentiña da boa! Aquí percebes, aquí. Aquí hai unhas covachas dunhos congros. Aquí andan as nécoras, por aquí, por esta parte de aquí, vedes? Pero nosotros hoxe imos tirar para a terra. Hoxe imos a facer unhos codillos de porco. Aquí ao forno, primeiro cocido, despois ao forno, cunha berza galega. Material de primeira, por suposto, tamén cunha pataquiña, que non falte. Agora vos conto. Mirade, prendemos o forno. Arriba e abaixo, metémoslle 195, 200 graus. Estar. Imos. 4 cousiñas, como me gustan, sin abusar de ingredientes, ni gastar a carteira e abrir e tirarlos, con 4 cousiñas vamos preparar hoxe outro pratazo. 2 codillos de porco que collimos e o que fixen xa, quiteilles unha pouquiña de grasa, xa os teño máis ou menos limpo. Con coitelo vamos limpando por aquí, apañando, inda que queda unha pouca non pasa nada, todo o contrario, debe de quedar unha pouca. Ben, importante cocer estes codillos, que para eso temos esta cebola, cenoria, cabeza de allos, 2 follos de loureiro. Isto é para a cocción do codillo. Despois, por outra banda, imos a cocer unha pataquiña. Unha vez que a teñamos cocida, imos a mesturar con un pouquiño de manteiga, cando este quentiña, cun garfo machucamos para facer un puré, e aquí teño un pouco de nata, que non sei se usala ou non. E despois, a berza, imos a frixila un pouquiño con estos allos. Engadimos un pouquiño de auga, tapamos e deixamos que coza con esa aromiña de allo, hasta que este ben blandiña. Unha vez que este a berza cocida e a pataca cocida, esmajamos a pataca e mesturamos todo. E para subir o sabor, metemos un pouquiño de chile en pó, que temos aquí varias especies de chile, e un pouquiño de vinagre branco. Esta receita está inspirada aí en Alemania, cando vamos por aí aparecen estas cousiñas aí co puré de pataca e tal, con todo isto. Bueno, pois vamos a trasladarlo para aquí e facelo galego. E teño aí esa cervexa. Esa cervexa é, cando este o codillo no forno, despois de cocido, o que imos a facer de vez en cando é tirarlle un pouquiño de cervexa por enriba para manter a humidade. E o Rafa andará nas berzas. Dixo, que andará nas berzas. A ver por que berzas anda tamén. Porque será que non hai berzas en Galiza, Mi madriña en Galiza. Colles de norte a sur, este a oeste, ves hortensias, berzas. Hortensias, amazo, non hai terreo que non teña unha berza. Pois a ver por onde as colle, onde as consigue. Unha das mellores berzas que temos en Galicia, o gran Rafa Durán, o conseguidor, o reporteiro recadeiro. Rafiña, gran amigo, onde andas, compañeiro? Hola, Xoan, que amigo. Oído na horta, chef. Pilláchesme aquí, que estaba na berza. Aquí o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E se queres berza galega, eu vouche levar a mellor berza galega de Galicia e do mundo. Que estamos en Reirida Veiga, que isto é unha explotación ecolóxica que se chama de aquí, e aquí hai unha berza de categoría. Por certo, non te olvides de remexer. Vouche dar de feito un consello en forma de refrán. Dicíalle a cociñeira Berza: non cociches, marrana, porque non me remexiches, truana. Ai, venga. Moi ben. Estamos con Manuel, aquí en Reirida Veiga. Graciñas por recibirnos, Manuel. Gracias a vos por voltar. Xa nos coñecemos, efectivamente. Viñemos a por beterrabas e hoxe volvemos a por berza galega. Porque Xoan que quere cociñar berza galega. Aquí tendes berza. Pois sí. E galega tamén. Pois sí. E ademais eso, é un nome internacional. É dicir, berza galega, conoces así en Portugal, conoces así en Asturias, incluso no resto do Estado. É dicir, que é un produto internacional bastante esquecido na gastronomía e nos platos dos xóvenes de hoxe. E por iso nós viñemos ata aquí para recomendalo, para recordarlo a xente, porque que propiedades ten a berza? Bueno, a berza é un deses alimentos que poderíamos decir que é pura medicina. Agora, investigacións recientes, científicas, pois descubren que é un dos produtos con máis poder antioxidante para eliminar os radicales libres. Moitos din que o que en Galicia haxa tanta xente centenaria é por comer o famoso caldo galego, xunto cas castañas, que tamén teñen un gran poder antioxidante.
non hai que olvidarse da nosa tradición, do noso produto, ten moita fibra tamén, non? Efectivamente, en vez de comprar fibra procesada, unha sola folla de berza galega proporcionache a fibra que necesitas, non? Incluso vemos ahora as modelos de actrices de cine comendo a famosa berza Keile, que está de moda. E, bueno, nos temos aquí isto que é exactamente igual que a berza Cale, ten as mismas propiedades ou millores, e, sin embargo, pues, está un pouco esquecida. Nos queremos reivindicar como pura medicina, como un bo plato para consumir polo menos unha vez a semana, e eu penso que temos que apostar polo noso, apostar polo daiquí. Por suposto, daiquí, que como se chama esta explotación ecolóxica, cultivades, traballades en ecolóxico, unha receita que nos poida recomendar coa berza? Bueno, eu penso que o plato típico que se fixo sempre é o caldo galego, pero é que a berza podes facer un revolto de cogumelos con berzas, que rico. Podes comela co bacallao, ten, pois eso, ou simplemente un caldo de verduras, e non é necesario botar carne. Hai xente que é vegetariana e que simplemente patacas, berzas e fabas, e é un plato con uns cogumelos metidos e é un plato sensacional. Xoanqui, vale, che? Pues vale, como claro que vale. Perfectamente, Perfectamente, ¿no? amigo. Pues Manuel, moitísimas grazas, estaremos atentos a esa receita e a seguir traballando así con esta calidade e con este amor que tendes aquí en Daiquí. Gracias a vos. Adeus, compañeiros, moitas grazas, de verdad. Moitísimas gracias. Bueno, efectivamente, todo o que é verde ahora, as berzas sí que é certo que son espectaculares a cantidad de propiedades que ten. Moi rica. Bueno, pois nada, hoxe imos a facer e traballar con ela tamén, e imos a rexuntala cunha pataquiña cocida e outro xeito máis de traballar con estas maravillas que temos aquí en Galicia. Vale? Apúntomo o dos cogomelos, Ben, ide ver aquí. Isto, que vai para a tarteira, pero temos que rostrir. Vale? Entón, o primeiro que vou facer é poñer a cocer a pataca, que despois a podo reservar, unha vez que a teño cocida, para cando este feito o codillo, fajo na tixola e todo eso mesturamos, pero xa teño cocida, xa vai cocendo aí pouquiño a pouco. Así que vou coller un pouquiño de auga, vale? Vale. A pataca, a teño limpiña. Vai así con pela. Directamente. Porque así teño medo que me caiga auga aquí, na tixola. Veña. Lume, dalle carballeira. Pataquiña. Adentro. Así, enteira. 30 minutos. Ben vai aguantar esos 30 minutos, que é jordiña. Así que aí quedas, compañeira. Vale, despois traballamos con ela, botando sal, botando pimenta, botando os ingredientes que nos queiramos. Que en este caso, o único vamos a facer un sabor moi puro, non vamos meterlle moita tralla á pataca. Por que? Porque queremos que colla ese sabor da berciña. Cun alliño e con un pouquiño de vinagre, sen máis, non vai nada máis. A berza, por suposto, vamos a facelo ao final, e cos allos, que van a ser estes. Por lo tanto, isto queda aquí reservado, vale? Despois para o final. E agora imos a traballar cos codillos. Moi ben. Pota rápida. Moitas veces a gran abandonada da cociña. Que a temos aí, moitos dicen, eu non sei usar, eu non sei que se non sabes, hai que aprendera. Non hai outro xeito. Cando non se sabe, hai que aprender. Teño unha pouquiña de auga. E quero quitarle esa auga, porque o primeiro que imos a facer é marcar ben estes codillos. Aí, aceite de oliva virxe extra. Prendemos o lume. Vale. Deixamos a tapiña por aquí, que mentres non nos fai falla, e comezamos. Vamos a salgar xa un pouquiño desde un principio. Aquí o codillo. Así.
e veña, adentro, e que canto un pouquiño. Vale? E vale. Cando está? Eu aproximadamente aí terían uns, olla a presión, 30 minutos. Se todo vai ben, dentro de 30 minutos, se non temos que volver a pechar e tal, e darlle 10 minutiños máis, non moito máis, porque despois, lembrade que vai para o forno. Se todo debía de desprender polas beiriñas, por aquí, polas esquinillas, debería de desprender do oso. E o oso xa deberíamos velo salir por fora da carne. É un claro indicador que o calor chegou hasta dentro, chegou hasta o oso, é o principal indicador. Pasa con todo, pasa con polo, cando metemos un ranco de polo, tamén a asar no forno, ou de año, ou de cordeiro, que metemos no forno e tal, que no momento que vemos que a carne empeza a retirarse, a deixar o oso ali libre, e dice, vamos por bo camiño, por moi bo camiño. Vale, un garfo. Eu tiña aquí a miña culler preferida, non a teño aquí. Aquí estás! Eu teño moitas cousas, non sabedes estar, non? Trátanme ben. Entón, me dice, que queres? Vale, marcamos, veña. Non son moi caprichoso, Na cociña non os... Xa vedes que non fai falta moita ferramenta. Eu o que ensino sempre dou alternativa para que non a ten. Pero a mí das cousas máis divertidas que me parecen é cociñar con poucos recursos. Tanto materiais, son desafíos, como na neveira. Ter pouquinhas cousas e sacar un prato bon, non un prato decente. A mí me encantan. Con moitas cousas, cociña calquera. Despois, claro, diredes, anda que te queixarás. Non me queixo, Non. Claro, tampouco é todo doado, e a ferramenta que uso tampouco é tan... A mellor volvo un pouco piejo un día e collo un machucador de allos ou ese procesador de patacas e enseño esas ferramentas que hai e tal, pero sempre está a alternativa, Non tes machucador de allos? Corta, como facemos aquí. Como vivimos hasta agora sin un machucador de allos? Pois igual, nin máis, nin menos. Para, que aquí temos que deixalo aí pouquinho a pouco. Ben. Aquí é importante, que quede todo torradiño, todo ao redor. Ese aceite, a grasa do porco, vai a baixar, vai a mesturarse con ese aceite, vai a aromatizar moitísimo a cebola e o resto de ingredientes que imos engadir aí. Bueno, imos a pelar un poquinho tamén, imos a avanzar aquí o chollo, pelando esta ceboliña. Esta ceboliña e máis a cenoria. Aí está. Vale. Cebola lista. Cenoria cambio. Cenoria, co coitelo non me dá xeito. Sí que me dá xeito, como non me va a dar? Porque además a cenoria co coitelo, se faz así, xa te esperas, a veres, non? É dicir, isto de que co coitelo que levas moito, non, pero é que é tan cómodo. Ves, raspas, en vez de cortar, e xa tes listo, despois lavas un pouco. O que pasa é que isto máis ben, eu creo que é un pelador, chamanlle pelapatacas, pero casi me dá máis xeito que podía chamarse pelacenorias que pelapatacas. Non sei. Vale? Aí vai, para dentro tamén. Allo. A metade. Aí. Vale? Esta metade. E unha follina de loureiro. Quieto. Non hai máis. Fora. Outra cosiña, fora. Limpamos ferramenta e seguimos traballando. Como estás, Castrón? Imos aló.
Mira como salen os xugos, vedes, do interior, todo eso sale. Sabedes, bueno, o expliquei moitas veces, pero hai xente pois que non ve todos os días o programa. Só cando pode. Entón, lle explico, todos estes xugos que van saindo é un indicador moi claro de que o calor está chegando dentro. Está transmitindo o calor, non? Sobre todo ca humidade. Pensad unha cousa, nosotros cando vimos pro forno queremos coller algo no forno, é moi importante, moi identificativo porque é algo que sentimos nós, non? A nosa pel, o que vou explicar agora. Por eso é moi identificativo cando traballamos con cousas, isto ten moita auga. A carne, nós mesmos, non sei que tanto por cento elevadísimo, non vou a decir, por non decir a burrada, pero elevadísimo, somos auga, non? Entón por aquí pasa igual, nosotros cando collemos un trapo mollado ou húmido e agarramos, imos para o forno, un trapo mollado ou húmido, agarramos a fonte de forno, con un trapo mollado ou húmido, en 30 segundos, en 10 segundos, ¡guapa!, queima. Ten que ser un trapo completamente seco. Por qué? Por o transmisor do calor, neste caso, a auga do trapo mollado. A que me todo este conto? A que a humidade vai penetrando moito máis doadamente que con outros produtos que teñen menos auga. Aí vai, a folliña de loureiro. E a cebola. E todo isto imos botar unha pouquiña de auga. Aí vai. Que vaya rustrindo. Vale, este paso considero que é moi importante. Bueno, por suposto, aquí imos sacar un caldo. Un caldo que debe estar moi rico, Vale. Imos a por máis auga. Enchemos a pota rápida hasta o tope ou casi o tope, sin pasarnos, máis que hasta o tope, sin pasarnos o que nos manda o fabricante, vale? E para eso temos, non sei se o vedes, eu penso que o vedes, bueno, é igual, tampouco aquí ten un max, que pongo max, que é a max de máximo, é a donde ten que chegar o nivel de auga como moito. Estas potiñas, bueno, teño comentado de que eu fajo aquí, todos os días féase unha cremiña ou unha sopa de verduriñas na casa e sempre en pota rápida, sempre, faise en nada, en minutos, pero que ademais conservan moito mellor os valores nutrientes dos alimentos. E aforramos unha factura da luz. Non sei se é importante iso. Para mí, sí. Pechamos no número 2. No momento que levanto o pitorriño por aquí, baixamos, isto sei que mantén o fervor, no número 3, vale? De 6 baixamos o 3, e aí que este media hora, no número 3, e listo. E arrancamos e continuamos ca receita. Agora mesmo vou limpar aquí un pouquiño. Eses 30 minutos, para vosotros é o chisco dun ollo. Ata agora. Lembrades que os comenteivos que iba a desprender o oso. É un claro indicador de que xa temos esta chicha feita. Prácticamente xa se pode comer así, xa non precisa prácticamente nada máis. De feito, se facemos aquí un bocata ou así directamente, xa imos ben. Pero a reviravolta vai na levar. Mire, por aquí, que deixo a cerveciña detrás, un segundiño que hai que mollar aquí un pouquiño. Un segundiño, ven para aquí. Aí está. Mollamos un pouquiño. Aí. E agora, 200 graus. Vamos a estar atentos, pois hai que ir dándolle a volta, vale? Co líquido que ten debería de ser suficiente para os 30 minutos, pero é importante que todo ao redor vaya torrando un pouquiño, vale? Imos aló. E volvemos para a cociña. Aí quedas.
Isto xa o deixo aquí, por se fai falta un pouquiño máis, xa o deixo aquí. Ben, tixola, lume, aceite de oliva virxe extra, fondo. Allo. Un dentiño. Vale, este cun cocheja, para botar o lixo. Así que ben me vale. Un alliño. Vale. E imos a facer a berza. A berza podemos incorporar un pouquiño, porque o que imos a facer tamén ten que tapar, ten que sudar, e despois o salteado é ao final, pero o tempo de cocido ten que levalo, pero vai cocer aí, na tixola. Tapamos, e despois, se queremos saltexar un pouco máis, o único que temos que facer é destapar, deixar que evapore a auga, e xa temos outra vez para poder saltexar, sen problema. Picamos o alliño e a tixola, que non falte. Ale, a bailar. E agora vou coller un pouquiño de auga. Podes botar viño? Tamén podes botar viño. Podes botar un pouquiño de caldo? Tamén. Agora vai a sobrar o sabor, non vos preocupedes que vai a sobrar. Listo, baixamos 9, 8, 7, 6, 5, 4. Non quero queimar ese allo baixo ningún concepto. Quieto, bacallar. Aí. E agora, o que vos dicía, collemos unha pouquiña de auga para axudar a que se faga vapor e que se coza, ca tapa. Sobrado, é un chisquiño nada máis. Sempre comentamos en Estache Bo a importancia que ten, non, de como sacar o alume a moitos produtos. Cando falo moitas veces un exemplo moi claro que facemos en cociña cas hebras de azafrán. As hebras de azafrán sabedes que desprende e potencia moitísimo máis sabor se antes pasámonos un pouquiño polo lume. De feito, un truco que comento que se fai en cociña é coller as hebras de azafrán e poñelas en medio de dúas láminas de papel de aluminio. E se queiman un pouquiño en riba do lume, así, e cando abres, sube para arriba ese olor. Está pasando, sempre pasa igual. Por eso é moi importante, non vou dicir porque isto non é un marcado da verdura, pero se vos comento agora é porque veume o fuciño, sabedes? Todo arrecendo da berza, este alume tan peculiar que ten. Por iso a mí me parece moi interesante. Bueno, isto facemos moitas veces cas espinacas, ou de saltear así en seco, non? Bueno, vedes que va baixando, non? O volumen, vai desprendendo auga, pouquinho a pouco, mirad o allo, ainda temos aquí, non queimou, boa señal. E agora, un chisquiño de auga, quieto parado, non precisa nada máis. Ben, aí quedas. Vinde por aquí. Pataca. Xa temos ben cocidiña, Vai a meu machucador. Si non, o garfo, non? Xa sabedes, metemos o garfo e fora. Agora este aparello, pois xa co teño, vou non usar. A desfai moi ben e queda moi melosiña a pataca, vedes? Aí vai. Unha. Dúas e media. Que ben entra. Aí vai. Non vou deixar esa, Ben a comemos, que aquí no plató tamén somos pataqueiros. Pataqueiros e panceiros. Quen dixo eso de hai pataca, non cortes pan? Como? Iso que é? Hai pan, non fagas moita pataca? Eu teño escoitado, E de onde se veu? Que non.
Que non falte nin pan nin pataca. Nunca dos xamases, por favor. Nunca. Casi eu me atrevería a decir que hasta perdemos a identidade de galegos. Se nos quitan o pan e a pataquiña. Ben. Chega. Non vamos meterlle toda. Non. Mesturamos. E agora é cando imos a mirar, dependendo do grado de humidade da pataca, cando son máis noviñas teñen máis auga, cando son máis velliñas están máis secas. Polo tanto, dependendo da humidade, do grado de humidade da pataca, imos a meterlle ou non leite, caldo, nata, leite evaporada. Hai un poquinho de caldo tamén, un caldo de peixe, claro. Home, auga non. Incluso, bueno, si a auga da cocción da pataca tampouco viña mal. E voulle engadir, voulle engadir unha pouquiña de leite. De nata, perdón. Vale. Bueno, todo ten un porqué, non? Aquí o que queremos é mesturar, é incorporar a berza na pataca. É dicir, agora vai mesturar todo. Por lo tanto, se temos unha pataca moi compacta, a mestura vai se complicar un pouquiño. Non vai a quedar igual de agradable. Pero vedes a textura que vai collendo agora? Vedes? Xa cambio, conto, xa é máis mesturable. Invento palabras, non pasa nada. Veña. Moi ben, compañeiros. O único que me queda ahora no último intre vai a ser quitar do forno os codillos. Rematar de facer esta berza, que hanlle de quedar, ao mellor, 10 minutiños máis, 15 minutiños máis, hanlle de quedar. Tamén ao voso gusto. Mínimo de cocción, eu lle daría mínimo uns 25 minutos, 20-25 minutos. A partir de aí pode haber unha sobrecocción sin ningún problema. Poñemos o exemplo sempre do caldo galego. O caldo galego, mínimo unha hora, ten que estar aí. Senón, isto que, oye, o punto de cocción do grelo son 7 minutos. A un punto de cocción do grelo, vale, son 7 minutos. Pero un caldo galego en 7 minutos non é caldo, non sabe ben. Entón, por aquí, máis ou menos, quero que traballedes pensando do mesmo xeito. Que rico, por favor, que ben ule, O alliño, dalle ese toque, sabedes? E agora, un pouquiño de vinagre, aquí, mazá de viño, vou botar un pouquiño de sal, un chisquiño así de sal, que non lle botei nada. Ai, o vinagre, ai, que rico. Eu lle boto estas especies que te pican un pouquiño, e de grano medio así de picante, non sabedes? Non é nin dos poucos nin dos moitos, meito. E aquí, no prato gustanos moito, aquí nesta casiña, así que por que non vai a ir? Vale. Só me queda mesturar a berza ca pataca. Nada máis. Sacar do forno a carne, saco do forno da carne, as verduras da carne, paso polo vaso batedor, e nada máis. Vémonos no chisco dun ollo, aí, na esquinilla da mesa. Ta agora. Temos as verduriñas. Isto é o que había na tarteira. Vale, xa mesturamos, poñemos o codillo en riba. A cabeciña de allo, por suposto, que no lixo queda a pel. O resto do allo... Fora. Listo. Ahora vai. Por fora, algo tiñe que salir, non? Hai que darlle, non pode quedar aí. Sinto, pero non. Eso é. Aí. Agora, unha culler. E isto vai por aquí, cubrindo por enriba. E aí.
esta queda para outro codillo. Vémonos agora, na esquinilla da mesa. Chisco dun ollo, xa sabedes. Un codillo de porco asado con berza galega faise do seguinte xeito. Na pota rápida rustrimos o codillo coas verduras, cubrimos de auga e cocemos 30 minutos. Nunha tarteira cocemos as patacas con pel. Machucámolas formando un puré, mesturámolas coa manteiga, salpementamos e engadimos un chisco de nata. Reservamos. Pasamos o codillo e as verduras cocidas a unha bandexa. Regamos con media cunca de cervexa e enfornamos durante 30 minutos a 220 graus. Nunha tixola friximos lixeiramente o dente de allo. Incorporamos a berza en anacos e coa axuda de media cunca de auga para que xere vapor, cocemos a berza uns 25 minutos. Mesturamos as berzas co puré. Colocamos enriba o codillo asado. Salseamos coas verduras do forno trituradas e listo para comer. Aí está, con unhas erviñas, ademais, ten algunha flor por aí, ademais, o que queirades, do que queirades. Ourego, neste caso, ai, que rico! Mira, que rico, non é por nada, sino por correcendo de todo, e normalmente o correcendo está igual de bo, o que entra polo fuciño tamén entra polo padal. Un xeito máis de comer berza. Mesturada nunha pataquiña, así despois dándolle o sabor que vosotros queirades, que se queredes, tal e como está agora feito, está moi ben. Vos lo digo de verdade, porque está chebo, e porque vos lo digo eu, porque o comprobei. Agora, ca pataquiña e despois, se non queredes picante, non lle botedes picante. Se non queredes vinagre, non lle botedes vinagre. Pero se queredes un poquinho de pimento doce, por exemplo, ou unha allada e mesturar tamén unha allada ca berza e ca pataca, quédalle, pensadeo, non é a primeira vez que o comedes. Bueno, pois facedes esa base, despois poñedes o codillo por riba, así asado, e despois salseado. É o único que me quede despedirme. Decir que se vos quere moitísimo, darvos un bico, unha aperta moi grande e ata outra. Chao.